Nada, nada, que está, veo aquí medio estarrecido. Pero xa que calaches, Emilio, que vale. Volvemos contigo. Queremos vos lanzar unha pregunta aos tres. Que vos parece? A ver. En apuros. A ver. En apuros, sempre. Veña. Bota el ojo. Cal é esa pregunta, Rocío Durán? Que non quero quedar de fisgón. Que faríades, compañeiros? Se vos enterades que vos poñen os cornos, vamos, que vos son infiéis, a nada da vosa boda. Con todo preparado. Ui, Paula xa sufriu. Paula! Nada, nada, nada. Eu estou sufrindo, porque eu sabedes que casei e me fixo moitísima ilusión a miña boda. Sí. A ver, a mí non me faría o meu Juanciño tal cousa. Non, non. Pero no hipotético caso, que non acontecería, eu creo que cancelamos a boda e cancelase todo, a relación e todo. Creo eu, pero nunca se sabe, porque a veces, eu que sei, o amor dá tantas voltas. Claro. Emilio, estamos falando de ese bico que está revolucionando a todo o país. Pobre. O mozo de Tamara Falcó, que mira, apareceu, estamos lo vendo, apareceu aí, veña, bico, bico, que te bico, cando morreo. Cando dixen pobre era Tamara, non el, porque de pobre pouco, porque vamos. Era ahora pobre porque se está pasando tamén canutas. No, a ver, Emilio, que... Ti se ves así unha foto da tua parella, eh? Un vídeo, un vídeo en movimento que só doe máis, inda. No, eu xa case vou ao revés. E digo, mira, canto de pouco... Falta para a boda, porque se son horas, digo, mira, xa está toda a xente aí, xa está o banquete case pago. Imos á festa e despois xa falaremos ti máis eu. Primeiro celebrar e despois ti máis eu xa imos falar. Totalmente. Iso sería o que faría eu. A ver, Emilio, se se me vai a historia. Primeiro festa. E ti, Duarte, estás con cara nervioso. Eu estou perdido de todo. Eu estou perdidísimo, porque dixo eu... Pero por que estamos falando de cousas tan porcas? Como, a ver, como vamos? Se eu me caso mañá, non se me ocurre facer eso, para eso non me caso, non. Ese home é un porco. Ese home me aparta ali a un metro dela, sabes? Que pero pedimos che que farías ti, meu home. DJ, non, non que o home, pero como vai estar a un metro dela? Ela estaba na súa casa. Eu vino, no, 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 ela estaba ali, no mismo paz que él, poniendo ali, quédate, co DJ. E o tipo estaba ali ao lado, bueno, eso hai que ser porco. Que faría eu? Home, a mí xa me complica la tarde. Mira, non pensei nunca en casarme, pero de casarme, se eu me casara... Eu creo que non podería perdonar tal cousa. Veña, pois o que non che perdonamos, Duarte, é que non comece xa o concurso. A hora do tesouro, hoxe, primeiro día.